día máis en Hoxe Falamos Con. Imos a entrevistar a Patricia, a responsable de comedor. Deixámosvos con ela. Hola Patricia, gracias por atendernos. Bos días, Miriam. Sabemos que eres profesora. ¿En que curso? Son mestra en Educación Primaria, segundo B. Como profesora, ¿cal é a asignatura que máis te gusta ensinar? Plástica. Por qué? Porque suelen nos salir cousas chulas. Que te inspirou o traballo de maestra? Unha mestra que tuve en Educación Infantil, que ainda me acordo o seu nombre, Manoli. Que te parece o nivel de educación neste colexio? Ben, é un nivel bo e hai proxectos moi interesantes, como, por exemplo, Disquete V. Tamén é responsable de comedor. Como das coordinado? O centro, por ser responsable de comedor, dame 5 horas á semana. Costache moito ese traballo? A verdade é que hai que coordinarse moito, chamar a proveedores, é laborioso. Por que? Porque se non chamo en tempo, poderíamos quedar sen comida na cociña. Como? Fas os menús do comedor? Sí, con axuda do cociñeiro, eu fago unha proposta de menú, enseño yo a Antonio, que é o cociñeiro, e a Silvia, entre os tres, pois elaboramos o menú do mes. Gustaríanos facerche máis preguntas, pero acabas senos o tempo. Gracias por atendernos. Gracias a vos. Gustou esa entrevista? Espero que sí. ¡Ata outra!